Ola, son Érica Gómez, son de nacionalidade suiza e máis española. Vivo aquí na Francia, na Alta Saboya. Os consulados tanto suizo como españoles están en Lyon. Entonces, cando miña filla naciu, que fai agora casi 7 meses que naciu, quixenlle facer os papeles para facer o pasaporte, tanto suizo como españoles. Entonces, mandei todos os papeles e o suizo fixeronme entre un mes e medio, xa tiña todo feito. E o español non tiña novedades, entonces eu chamei, mandei mails para ver a ver o que era, se podía facer o pasaporte ou non. Dixeronme, bueno, que estaba inscrita, que estaba, bueno, que eso sí, pero que faltaban papeles para facer o pasaporte. Eu contestei e mandei outro mail dicindo, non, eu mandei todos os papeles que me pediron, eu quero facer o pasaporte. Desde esa non teño novedades, ni me contestaron, ni me contesta o teléfono, ni nada. O día de hoxe, miña filla, só é suiza, non ten papeles españoles. Eu agora, se quero viaxar, só podo viaxar cos papeles suizos. Eu eso non encontro normal, porque eu son suiza, mas española. E, de outra parte, eu, por exemplo, se quero votar, non me chegaron os papeles ningún. O meu pai vaise presentar candidato senador pola Coruña para as próximas eleccións e non me chegaron ningún solo papel. Non é normal. A miñas compañeiras xa lle chegaron todo. E a mí non. Que coño pasa?